Hoxe, desde Galicia, desde Porto do Son, aquí na ría de Muros e Noia, quero darvos uns cuantos consellos gastronómicos, pero tamén de divulgación pesqueira e mariña. Recordade sempre que nas pescaderías do Gadis ides a poder atopar un amplio surtido de peixes e mariscos frescos dos barcos de baixura, como no que traballo eu, pero tamén de mariñeiros gallegos e de barcos gallegos que traballan nos mares e océanos de todo o mundo. O tempo de cocción do marisco empézase a contar non desde que o metemos na agua da tarteira, senón a partir do momento que a agua empeza a ferver. Aínda que estemos en inverno, sempre comprobamos que as sentolas non teñan ova e, ademais, que estean o máis cheas posibles para poder leválas para vender. En cambio, as piquiniñas van sempre de volta para o mar. Pescámolas no mesmo sitio, grandes e pequenas. Depende de nós, facelo ben e coidar do mar para que aba cría. As sentolas pequeniñas son as futuras sentolas grandes do ano que ven, porque ademais a sentola medra rapidísimo. Unha sentola como estas que teño aquí hoxe, para o ano que ven xa darán a talla mínima. E polo tanto, se as pescamos de novo nós ou outros compañeiros, poderémolas xa levar para vender, ganar cartiños e que haba xente que disfrute coméndoas, como ahora en Navidades e fin de ano. O tempo de cocción do marisco non depende tanto da cantidad que teñamos para preparar, senón do seu tamaño, porque o calor ten que chegar hasta o interior. E no caso dunha sentola grande, por exemplo, lévalle máis tempo que no caso dunha sentola pequena. Entonces, eso é no que nos temos que fijar, non na cantidad, senón no tamaño. E vou vos a poñer uns cuantos exemplos para que vos valan de referencia para todos os mariscos. Por exemplo, as sentolas de ao redor de 1 kilo necesitan de entre 12 e 15 minutos desde que a agua empeza a ferver. Se as sentolas son máis pequenas, algo menos. Se son máis grandes, van a necesitar algo máis de tempo para que ese calor, para que se cociñen tamén no seu interior. Si se trata, por exemplo, de nécoras medianas, bastarán con 4 ou 5 minutos, máis ou menos. E no caso dos pequeniños camaróns, 2 minutos ou 3, se son grandes, tamén serán suficientes. Se o marisco está vivo, como esta sentola que teño aquí, métese na agua cando esta aínda está fría, en agua con sal. O do loureiro é opcional, solamente se vos gusta. En cambio, se o marisco está morto, meteríamolo ca agua cando esta xa está fervendo. Non vos preocupedes se dunhas veces para outras o marisco vos sale ou vos sabe distinto, porque non ten tanto que ver ca cocción, senón ca calidad do produto. De feito, non hai dúas sentolas que estén igual de cheas, nin que a carne este igual de jugosa, nin que teñan a mesma cantidad de caldo, nin o mesmo sabor. E iso non quer decir que estén malas, simplemente é variedad que fai que aínda nos gusten máis. Comer o marisco frío ou quente xa vai a depender do gusto de cada un de vos. Eso sí, por exemplo, no caso do camarón, ás veces recoméndasenos que unha vez cociñado o sumerjamos un instante en agua fría con xeo, porque desa maneira axudamos a deter a cocción para que non se siga cociñando unha vez sacado do lume, e porque tamén vai a quedar máis tesiño e vai a salir millor da cáscara que o envolve. As algas, como esta que teño aquí, e a diferencia das plantas, non absorben os nutrientes a través de raíces. Isto que vedes aquí son estruturas que lle sirven para agarrarse ao fondo mariño, ás pedras, como esta que teño aquí, para que o mar non as arranque. Pero os nutrientes absórbenos directamente da agua a través de toda a súa superficie. As raias grandes van para vender para a lonja, pero as piquiniñas, como estas que teño aquí, a pequena de John C, que aí se vai toda contenta. Chao, chao, bonitiña. E máis Adel, as pequeniñas raias, van de volta para o mar, para que sigan medrando. Chao, chao, bonitiña. E aí se vai tamén toda contenta. E recordade sempre,
Os plásticos, como bolsas ou botellas, nunca deben de tirarse á naturaleza, o que incluye non solamente os nosos montes e o mar, sino tamén os nosos parques e ciudades. E se veñen as nosas redes, no caso dos mariñeiros, como foi hoxe nas nosas, hai que collelas, sacalas e botalas nun capacho ou nun recipiente que teñamos a bordo para levar para o contenedor apropiado para reciclar, e así contribuiremos a que o mar, ese sitio donde traballamos e donde obtemos alimento, esté cada día un pouquiño máis limpo. Acompáñannos os arruases, como podedes ver aí, que asoman as súas aletiñas de vez en cuando fora da agua. Por supuesto, non quero finalizar sin despedirme de vos, deseándovos que teñades unhas felices festas, un feliz Nadal e un próspero ano novo. Moitos bicos para todos e para todas.